Moi boas, Javier. Mira, aquí estamos no curso, acabo de entrar eu, na aula de prácticas. Entón, aquí na parte esquerda tes este bloque de navegación. Vou facer isto máis pequeno para que non ocupe. E debaixo, un segundiño aquí, e debaixo tes o bloque de administración, onde che aparece a administración do curso. Eu o que che digo, a papelera de reciclaxe é esta de aquí, por si che axuda a atopalo. Eh, non sei se o mellor ti por un tema de permisos non podes acceder a esta parte. Si fose así, que saibas que isto existe en calquera aula virtual na que ti sexas profesor. Ti tes unha papelera de reciclaxe que si pinchas nela, vou pinchar eu, aquí están todas as cousas que se eliminaron. De feito, bueno, o que me comentaches da tarefa 3.1 xa a restaurei, e aquí tes varias 3.2, tes unha 3.2 que tamén é túa. Imaginome que a borraches a propósito, senón tamén se pode restaurar. Esta papelera de reciclaxe se mantén o contido durante 7 días. Vale, saudiño.